Temporada para o recordo no atletismo Barbanza. Os deportistas firmaron grandes resultados nos campeonatos, chegando a colgarse medallas en campeonatos de España e a participar en finais. O atletismo foi un dos protagonistas indiscutibles do ano e os deportistas do atletismo Barbanza firmaron unha campaña de sobresaínte. Hai unha semana que deron por finalizada a competición logo do Campeonato do Mundo Sub-20 disputado nos Estados Unidos en no que participou Lucas Vázquez. Desde julio, que foron todos os campeonatos de España, sub-18, sub-16, sub-20, sub-23, tuvemos grandes resultados outra vez, outra temporada máis, con medallas, con postos finalistas, con Fabián e Lucas apenas centésimas de subir ao podio en cuartos lugares, con récords galegos outra vez, con xente nas seleccións nacionais, é dicir, un ano de 10 outra vez, con algunha baixa moi importante como a de Lidia, como a de Enzo, como a de Lara, como a de Sara, que son candidatos a todos os anos. Pero, bueno, hubo outros que responderon e un ano para poñer outro sobresaliente. Lidia Paradas, xa recuperada da súa lesión do ombreiro dereito, pospuxo finalmente o seu regreso á pista para a vindeira campaña. Ela está sin dolores, está entrenando ao 100%, e nas últimas competicións estuvemos ás pensas a ver que sensacións tiña para poder salir á pista ou non, e ao final decidimos non salir, non arriesgar. Había algunhas cousiñas, sobre todo técnicas, que non estaban ben encaixadas e demais, e elas tiña ganas de competir, pero decidimos que non facía falta ter presa, está todo 100% no seu sitio, a lesión non dá problemas, o estado de forma está moi ben, é dicir, de cara ao ano empezar de cero a tope. O mes de agosto será de descanso activo e os atletas regresarán ao traballo completo de cara a setembro. Como normalmente é habitual, quitando algunha proba internacional que toca en agosto digamos que paramos os entrenamientos oficiales, ahora mesmo están con entrenamiento, digamos, de descanso activo, como se chama, para non perder a forma, pero moi suave. En setiembre, xa 1 de setiembre, xa empezamos con todas as categorías a entrenar de novo, pensando na temporada 2027, e como acabas de dicir, xa en decembro xa nos empeza a temporada de indoor, hasta marzo, é dicir, que dentro de 4 ou 5 meses hai que estar a tope outra vez. Adestramentos dos que participarán os atletas máis novos e tamén os veteranos do club. Collemos a todas as categorías, desde as escolas de prebenxamíns de 5 aniños hasta atletas veteranos, como acabo de dicir, como Manuel Parada, José Santamaría, que son atletas que levan xa máis de 2 décadas no clube, que participando en campeonatos internacionais absolutos. Temos, para o ano, temos objetivos moi grandes, porque temos un campeonato do mundo senior, que no caso de Lidia, e despois temos o Campeonato de Europa Sub-23, o Sub-18 e o Sub-20, que se fan en Italia e en Polonia, e temos cerca de 10 atletas preparándose os campeonatos. Obxectivos moi importantes para o club e para os atletas, pero afirma que hai deportistas con posibilidades e van a loitar por conseguir as súas metas do 2027.